interpreto cada noite, cada actuación a unha persoa que xa non está comigo, pero que aínda que paso o tempo, sinto que me sigue acompañando en cada paso que dou na vida. Por iso hai días nos que me custa un pouquiño máis interpretala, porque estou sempre con esa persoa na miña mente. E esta noite é moi especial, porque estou rodeada, como sempre, desta gran orquesta, destes grandes músicos, estou rodeada deste gran público. De verdade, moitísimas gracias polos vosos aplausos e por facer que esta tarde noite me sinta tan querida aquí no escenario. Graciñas. E agora sí, neste preciso momento, gustaríame ir a fai un ano. Fai un ano a Orquesta Salsarena estaba previsto que actuara nas festas e por unha desgracia pois non puidemos estar. E grazas á Comisión de Festas por este ano contar con a Orquesta Salsarena, unha orquesta que durante toda a nosa trayectoria o noso obxectivo sempre foi manter viva esa gran orquesta galega tocando música en vivo e en directo, o referente cultural co que nos identificamos, que non podemos deixar que se perda nas nosas festas e nas nosas verbenas, a música en vivo e en directo. Por eso, neste preciso momento, me gustaría pedir un forte aplauso para os que traballaron durante este tempo para hoxe esteñades aquí disfrutando da festa e nos poidamos estar subidos neste escenario. A Comisión de Festas, fortes aplauso para eles. E agora chéganos un dos momentos especiais da nosa actuación, un dos moitos momentos que temos na Orquesta Salsarena, e é o momento no que vos presento a estes 5 musicazos que van a compartir un ratiño da nosa actuación aí abaixo canda ao público, conservando un dos temas que, como sempre decimos, non se debería de perder nas nosas festas e nas nosas verbenas. Un bonito paso doble instrumental para que bailen e para que disfruten para todos os que amades a música en vivo e en directo. A Orquesta Salsarena, Amárrate, nene. Agárrate, perro.